Oxe parecerían increíbles como se mantiña unha escola unitaria nun plano de imaxen, de paisaxe escolar moi similar a que podría ser unha escola de 30, 40 anos antes. Eu creo que nós non tiñamos medios, nós tiñamos tizo, tiñamos pizarrín, tiñamos a pizarra, tiñamos a tinta, tiñamos a pluma, que se esgallaba moitas veces, e tiñamos a manecilla, un lápiz e máis isto a goma. É un cuaderno tamén para... Ah, xa, home, claro, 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 é un cuaderno, sí, é un cuaderno, sí. Un cuaderno. O cuaderno compraba noeles. A tinta non, eh? A tinta comprábamosla nós. A tiza non, comprábamosla, compraba yo o Estado. Sí. Era un esforzo enorme, pero compraba sí. Yo. Ese mestre tiña necesidade de calefacción, e máis os rapaces, porque isto, como vedes, é bastante húmedo, pois pasaba sin ela tranquilamente, e adaptabas. É dicir, que aquí non había calefacción? Non, non, non había nada. Non había calefacción e non había baños. Non había baños tampouco. E como facían? Nin había agua corriente, pois iban por aí. Moitos recordos escolares de maestros e maestras que viviron como alumnos nas escolas rurales, que recordan? Pois o que recordan é escolas húmedas, oscuras, frías. E eu recordo nun dos relatos cos que traballei que decían que tiñan dificultades a veces pois para poder coller o lápis ou o pizarrín, porque había tanto frío, que non tiñan tentos. E tiñan que coller e facer así, quentarse os seus dediños para darse calor e para poder moverse.